Miguel Anxo Fernández Lores é, como era de esperar, o novo alcalde de Pontevedra. O pleno de investidura desenvolveuse sen moitas sorpresas. Co acordo de goberno entre o BNG e o Partido Socialista e sen ningunha outra candidatura presentada, Lores recibiu o bastón do mando por sexta vez consecutiva. Acabáronse os tempos do máis e chegan os tempos do mellor. Pasaron os tempos de medrar a toda costa e estamos nos tempos de mellor calidade, das mellores solucións. Tino Fernández mostrouse convencido de que os pontevedreses queren que a cidade siga avanzando polo camiño trazado hai 2 décadas, un camiño no que o Partido Socialista tivo moito que ver. Porque hai moito que facer, porque hai moitas coincidencias e porque Pontevedra e a súa xente son o verdadeiramente importante e, polo que, como xa se sabe desde hai uns días, os socialistas apoiaremos hoxe co noso voto a investidura do candidato Miguel Anxo Fernández Lores como alcalde, como primeiro paso dunha xestión conxunta dun proxecto cheo de ilusión. Os 2 partidos da oposición recoñeceron o traballo de Lores en Pontevedra, pero advertiron que seguirán traballando sen descanso. El Partido Popular ha subido de forma considerable en esta legislatura que ahora comienza. 1 de cada 3 pontevedreses nos han elegido para ayudar a dirigir el futuro de nuestra ciudad. Lo haremos sin descanso, pues este grupo solo sabe trabajar. Y lo haremos desde el minuto 1. No tenemos 100 días para dar. Más si cabe que el gobierno que están llevan ya 20 años y en los que ahora se suman son viejos conocidos con experiencia en la dirección de la capital de provincia. Por eso, desde el primer momento, iniciaremos la labor que nos han encomendado los pontevedreses: fiscalizar la actuación de este nuevo gobierno bipartito. Me corresponde una tarea no menos importante: ser y hacer oposición, constructiva, responsable y coherente con nuestro programa electoral, buscando siempre un único fin, lo mejor para Pontevedra y su ciudadanía. Diálogo, respeto y tolerancia por mi parte no van a faltar. No acto estiveron presentes a subdelegada do Goberno, Maica Larriba, e a portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, quen quiso dar públicamente o seu recoñecemento ao traballo de Lores en Pontevedra. Creo que estas eleccións deixaron unha mensaxe moi clara e que querían que Lores seguira sendo o seu alcalde e ademais, bueno, pues vamos a un pacto onde temos unha maioría reforzada que nos vai seguir permitir desenvolver pues, un modelo de cidade de éxito e esa é a garantía pues, do equipo que lidera Lores e que eu creo que neste mandato pues, se vai a reforzar a aposta pues, polo que ven, pola transformación que ven pasando nesta cidade e que vai ir a máis a partir desta investidura. Pero se algo nos deixa este pleno de investidura son anécdotas. A máis destacada protagonizou ela, Pilar Comesaña. A concelleira nacional equivocouse e votou en branco, así que finalmente Lores foi investido con 14 votos a favor, 9 en contra e 2 en branco.